Tras moitos anos de reclamacións, a Asociación de Veciños Batuqueiro verá como os seus desexos faranse realidade. A Xunta de Galiza licitará 4 semáforos, reparará a pasarela da Vía Rápida e instalará unha marquesiña en Sameiro. Consideran as reparacións necesarias para garantir a seguridade dos peóns. Onde se van a instalar por parte da Xunta de Galicia 4 semáforos aquí, que era algo moi demandado, xa dende hai tempo que nunha reunión mantida con Pepe, co presidente da Asociación de Batuqueiro, con o responsable máis da propia asociación, nos demandaban, sobre todo en momentos de que aquí hai moito tráfico, hai varios establecementos hoteleiros, varios bares, onde hai moita xente, sobre todo nas zonas de cando hai un enterro, a xente que vai á iglesia, pois evidentemente por aquí hai moitísimo tráfico e entendemos que era necesario e así lo plantearon os técnicos. O delegado territorial destacou a insistencia dos membros da asociación para que finalmente foran licitados estes traballos cun custo que superará os 70.000 euros. Dende Batuqueiro mostran a súa gratitude tanto ca Xunta como co Concello. É un caso que xa se foi demandado polos veciños desde hai bastante tempo e, bueno, por agora pues, vemos a posibilidade de, polo menos, colocar uns semáforos aquí a regular un pouquiño o tráfico porque é unha cousa moi necesaria. Hai unha iglesia aquí, hai un colegio arriba, sobre todo de noite, que xente maior e todo iso, pois conviña moito isto. Pola súa parte, a alcaldesa de Cambados remarcou a importancia de preservar a seguridade da veciñanza e non só a do tráfico rodado. Recordou que aínda quedan tramos perigosos e espera seguir colaborando ca Xunta para tomar medidas. Pero tamén non hai que esquecer que hai unha zona, un cruce un poquinho máis adiante que tamén necesitaría desa reforma que se estivo levando varias mocións e que se estivo solicitando por parte dos veciños, porque é unha zona onde confluen tamén varios cruces, que é a zona aí ao lado do barrio de Vilariño, que que aínda que sí que se fixo unha mellora nesa vía e se estableceu un carril como de espera, a verdade é que sigue sendo moi conflictiva e esperemos que un poquinho máis adiante tamén a Xunta tome en consideración ese cruce, se poidan levar a cabo medidas para o dito, para preservar a seguridade viaria, sobre todo peonil. Os semáforos estarán situados preto da igrexa e do Concello, e na vía que vai para Barrantes. Espérase que os traballos se completen antes do verán.